Están a ver imaxes da denominada Operación Currelos. A Garda Civil detivo 2 homes veciños dos concellos da Laracha e de Arteixo. Son os presuntos autores dunha vaga de roubos na área metropolitana da Coruña. Supostamente cometeron máis dunha trintena de asaltos, e todos eles coa mesma metodoloxía criminal. Os axentes pilláronos a máis en plena acción. Tras o arresto, incautáronse de gran cantidade de obxectos roubados, así como de armamento. Actuaba generalmente en locales sociais, locais de entidades públicas que utilizaban diferentes asociacións de veciños ou asociacións culturais, entonces que non dispoñían de medios de protección, alarma nin cámaras, e aproveitaban esas situacións para acceder aos mesmos mediante o forzamento das portas, ventás, o que fora preciso, e levaban o que tiñan a mano. Mércores 25 de febreiro, boas tardes e benvidos ao Galicia Noticias. As estradas deixaron varios accidentes de tráfico a primeira hora da mañá, coincidindo, casualidade ou non, coa volta da chuvia que por momentos foi intensa ao comezo da xornada. Esta imaxe que van ver tomámola nun dos accesos ao polígono Costa Bella de Santiago de Compostela. Ese camión articulado fixo a tesoira e tivo un accidente moi aparatoso contra as 8 da mañá. O sinistro dificultou o tráfico, especialmente contra o mediodía, cando comezaron cos labores de retirada do vehículo mediante guindastres. Malia a aparatosidade do sinistro, non houbo que lamentar danos persoais. En Cuntis, este coche caeu por un terraplén duns 6 metros. O condutor era un mozo de 25 anos, veciño da zona, que tivo que ser liberado do habitáculo e que foi trasladado en ambulancia ao Hospital Montecelo de Pontevedra. Todo apunta, segundo os equipos de emerxencias, a que saíu da vía nunha curva que non chegou a ver ben por culpa da néboa. Sí, conoce ben a carretera porque pasa todos os días para arriba e para baixo. O que pasa, claro, había tanta niebla que tuvo que ser un despisto ou algo. El xa se marchou de frente, xa non deu feito máis. O rapaz viña de arriba de Mesego e colleu a reta xa así de frente, pegou contra o carballo este primeiro, despois girou contra a pedra e xa quedou atravesado para lá. Nas últimas horas houbo un importante operativo da Policía Nacional no concello pontevedrés de Ribadumia. Os axentes detiveron un presunto xihadista. O arrestado vivía, segundo algunhas testemunhas, nunha casa da parroquia de Sisán, onde os investigadores se incautarían de diverso material informático. A operación, como dicimos, comezou este martes e aínda continúa aberta segundo fontes policiais. Está dirixida pola Comisaría Xeral de Información de Madrid. Este mércores houbo que sacar o paraguas en moitas localidades galegas. Tras 5 días de sol e tempo seco, volveu a chuvia. O que moitos se preguntan é se nos enfrontamos a outro tren de borrascas como o que vivimos durante os últimos 2 meses ou se pola contra estas chuvias teñen as horas contadas. Escoiten un anticipo. Hoxe tocou chuvia, sobre todo pola mañá, pola tarde xa irá abrindo, aínda que quedará algunha pingueira, xoves con sol, anticiclón, neguas pola mañá, pero todos tranquilos porque será unha tarde agradable. Venres toca de novo unha fronte e fin de semana con altas presións. Primeira parada do Galicia Noticias deste mércores no concello pontevedrés de Cuntis. Un mozo de 25 anos tivo que ser rescatado esta mañá ao caer co seu coche por un terraplén duns 6 metros de altura. Investíganse as causas do sinistro, pero todo apunta a que saíu da vía nunha curva que non chegou a ver por culpa da néboa. Foi o propio condutor quen chamou para pedir auxilio. Quedara atrapado no coche despois de saír despedido por un desnivel de 6 metros na estrada que une Mesego e Cuntis. O rapaz viña de arriba de Mesego e colleu a reta xa así de frente e pegou contra o carballo este primeiro, despois girou contra a pedra e xa quedou atravesado para lá. Non foi preciso liberar o condutor, pero Protección Civil e bombeiros tiveron que intervir para subilo en Padiola por un lateral do terraplén. Estaba ferido e precisou asistencia hospitalaria. E si foi na ambulancia, no colchón de vacío, por algunha lesión, porque se queixaba moito da cadera, máis dun brazo. Entón, si o levou na ambulancia e foi para Montecelo. A vítima é un mozo de 25 anos, veciño da zona, que se dirixía ao traballo ás 7:30 da mañá. A néboa era densa a esa hora e parece que fixo un recto nesta curva.
Sí, conoce ben a carretera porque pasa todos os días para arriba e para baixo. O que pasa, claro, había tanta niebla que el tuvo que ser un despisto ou algo e el xa se marchou de frente, xa non dou feito máis. Rescatar o vehículo do desnivel tampouco foi fácil. Houbo que usar un guindastre con pluma para leválo ata a estrada. Quedou esmagado polo impacto, pero por sorte o seu único ocupante vai poder contalo. A mañá tamén comezou complicada na rede viaria de Santiago de Compostela a causa dun accidente de tráfico á altura do polígono de Costa Bella. Un camión articulado fixo a tesoira e o remolque cruzouse na vía, o que obrigou a cortar un carril do periférico e provocou retencións a primeira hora e tamén ao mediodía, cando se comezou a retirar o vehículo con guindastres. Foi preciso desviar a circulación en sentido Santiago por unha vía alternativa. A primeira hora da mañá o tráfico complicábase en Santiago debido ao accidente dun camión cerca do polígono de Costa Bella. Pasaban das 7:30 cando un vehículo articulado fixo a tesoira na saída do parque empresarial e o remolque cruzouse na vía. O seu condutor non quedou ferido, pero foi trasladado a un centro médico para facerlle unha revisión. A estrada permaneceu cortada en dirección a Compostela por un espazo curto de tempo para despois permitir o paso por un dos carrís. A máis, habilitouse un desvío alternativo para facilitar a circulación. Inda así, houbo retencións de tráfico en distintos momentos da xornada. A media mañá, un guindastre tentaba sacar da vía o camión co fin de restablecer a normalidade, unha tarefa laboriosa xa que a cabina do camión quedou pendurada fora do carril. Descoñécense as causas que provocaron este accidente a unha hora punta e nun momento en que a chuvia volveu facer acto de presenza. En Vigo, nas últimas horas, houbo un novo impacto dun coche contra a estatua do corredor na Avenida da Florida. Un vehículo bateu coa rotonda onde está a escultura que, cada pouco tempo, sofre impactos como este. 10 anos leva o corredor presidindo a rotonda da Avenida da Florida. A escultura de Ramón Conde leva dende entón arriscando a vida cada pouco tempo. O último impacto dun coche foi onte pola noite, cando un conductor, por causas que aínda se investigan, subía a rotonda e guindou varios sinais ata quedar freado na perna da escultura que agora amosa as marcas do impacto. Xa ten ocorrido en máis ocasións, de feito eu presenciei algunha en vivo, en directo incluso, penso que a rotonda está moi mal iluminada e dai, claro, os coches veñen nunha reta de arriba ou de abaixo e claro, o que pasa é que o que ocorre é que, bueno, non ven a rotonda ben e polo tanto, pois, se estampan aí por a mala iluminación que ten. Pero es que a lo mejor un coche viene aquí y no se fija que hay un coche en la rotonda y claro, dan. Pero bueno, yo como soy acostumbrada, siento un golpe e me dejo estar. Xa foi non moito, outro coche estrampou aí, sí, e tardaron bastante en volver a facer. Desta vez a escultura permanece en pé, malia que escorou un pouco. Os veciños xa están afeitos a este tipo de sucesos. Bastantes coches se estampan en esta glorieta concretamente. El por qué aún no lo sabemos. No sé si es que... Y eso que hay bastantes semáforos, que conste. Hay muchísimos semáforos, toda esta cuesta hasta la Plaza de América. Pero los motivos nadie lo entiende todavía. Incluso cando a estaban facendo, incluso se mete un coche dentro, estaba o burato feito, e incluso se chegou a meter un coche dentro. Se tiran hasta empotrado allí, antes allí había un banco y se iban hacia allí. Vienen un pouco desnortados. Segundo testemunhas, o condutor deu un volantazo para evitar bater contra outro coche. Perdeu o control e acabou subido na zona xardinada. O vehículo quedou inmobilizado dentro da rotonda e foi necesaria a intervención dun guindastre para sacalo de aí. Bueno, el viernes estaba abriendo la hamburguesa y en el medio, dentro. Antes de las vacaciones de Navidad nos encontramos en las albóndigas una larva de mosca. Todos estos días no hemos sabido qué ha pasado, no nos han dicho qué medidas han tomado y nosotros estamos preocupados porque es nuestra comida, estamos pagando dinero por un servicio de catering y no se nos está ofreciendo la calidad que necesitamos. Non é do agrado de ninguén atopar elementos extraños na comida e moito menos larvas de insectos. Iso é o que lles pasou aos usuarios dunha residencia universitaria de Lugo. Xa van 2 veces que atopan vermes en pratos elaborados con carne picada.
Este é un dos vermes que Agustín, usuario dunha residencia universitaria de Lugo, atopou o venres pasado na súa comida. O seu prato viña cun agasallo sorpresa, indesexado e noxento. Bueno, el viernes estaba abriendo la hamburguesa y en el medio, dentro. O peor é que é a segunda vez que pasa en pouco tempo. O pasado decembro, outro comensal descubriu outro inquilino do reino dos vermes no seu prato. Desde las vacaciones de Navidad nos encontramos en las albóndigas una larva de mosca. Nas dúas ocasións, os vermes apareceron en comida elaborada con carne picada. Os usuarios pediron en decembro e volveron a facer agora explicacións á empresa madrileña que xestiona a residencia. La primera vez se nos informó, en teoría hicieron un análisis y se lo mandaron al laboratorio y de esta vez no sabemos nada. Imaginamos que lo han enviado a analizar. Todos estos días no hemos sabido qué ha pasado, no nos han dicho qué medidas han tomado y nosotros estamos preocupados porque es nuestra comida, estamos pagando dinero por un servicio de catering y no se nos está ofreciendo la calidad que necesitamos. Y la solución que nos han dado es seguir poniendo carne picada en el menú. Pedimos por lo menos pues, que retire la carne picada durante estos días del menú. El lunes han vuelto a poner carne picada tras el suceso del viernes y esperemos que hayan cambiado el lote, no lo sabemos. Reclaman tamén unha compensación económica. Despois do primeiro incidente, a empresa que xestiona o centro ofreceu aos estudantes pensión completa gratuita nas fins de semana. Ha ocurrido 2 veces y nos dice que no va a volver a ocurrir otra vez. Y pedimos el reembolso por lo menos de la parte de la comida, porque estos días muchas veces estamos comiendo fuera. A dirección leva reunida dende primeira hora e polo momento ningún integrante se pronunciou. A comida está a cargo dunha compañía externa con sede en Madrid que serve a residencias e centros sanitarios por toda a península. Bueno, la excusa que nos dicen es que tienen muchas empresas, muchas residencias en todo el país y que aunque estemos en Lugo, que nos hagan caso, por favor, que necesitamos comer pues, con salud, no con larvas. Tamén en Lugo a Policía Nacional prendeu unha parella que asaltou con violencia a varias persoas con facultades visiblemente minguadas. Nun dos casos, a vítima estaba bébeda, mentres que noutro o afectado presentaba unha clara diversidade funcional. Para perpetrar os atracos, os ladróns buscaban a máis zonas con pouca luz e escaso tránsito. Un home e unha muller foron detidos en Lugo por atracar de xeito violento varias persoas. Presuntamente actuaban en zonas con pouca luz e con escaso tránsito, onde buscaban vítimas coas capacidades visiblemente minguadas. Nun dos casos, onde a Praza de Liberdade, o afectado encontrábase nun evidente estado de embriaguez, mentres que noutro, nas inmediacións do Parque da Milagrosa, tratábase dunha persoa cunha clara diversidade funcional. A muller facía de gancho, dirixíase a estes homes, no caso dun deles tiña unha diversidade funcional bastante clara, e no outro caso as capacidades mermadas porque se encontraba en estado de embriaguez, polo que era unha persoa vulnerable. Unha vez esta muller acercábase aos homes, o varón presuntamente asaltábaos de maneira violenta, tralo que lle sustraían a carteira con efectivo. Pareceme unha aberración total, porque non se pode aproveitar un denaide. Xa denaide para canto máis dunha persona que non ten as facultades todas. Pide, ponte a cantar nunha esquina, toca unha flauta, pero o que non podes facer é abusar de xente que ten unha discapacidade e que non se pode defender. Nun dos asaltos, supostamente sustraeronlle 800 euros á vítima. En ambos os dous casos, os afectados precisaron asistencia sanitaria, posto que amosaban múltiples feridas por todo o corpo. No caso do suposto autor varón, esta persoa tiña coñecementos a nivel de deporte de contacto, polo que asaltaba as víctimas de maneira moi violenta e sabía o que facía, polo que as dúas víctimas presentaron bastantes feridas, polo que tiveron que ser asistidas polos servizos médicos. Os detidos, que xa tiñan antecedentes policiais por diferentes feitos delituosos, foron postos a disposición da xustiza. A Garda Civil desartellou un grupo criminal responsable dunha vaga de roubos na área metropolitana da Coruña. Nalgún concello os ladróns empregáronse especialmente a Fondos Reyes.
Sí, as investigacións iniciáronse tras detectarse un aumento de roubos con forza en varias instalacións municipais como a esta do campo de fútbol de aquí de Cerceda e foron estendéndose a rochos e garaxes de varios concellos da área metropolitana como Carral, Culleredo, Cambre, Oleiros e Arteixo, ata que unha noite os axentes colleron na hallada os dous delincuentes de 41 e 33 anos de idade no casco urbano de aquí de Cerceda. Prendéronos e tras pasar a disposición xudicial ingresaron xa na cadea. A gardería, o auditorio ou o campo de fútbol o Roxo foron algúns dos escenarios dos roubos perpetrados en Cerceda presuntamente por dous delincuentes de 41 e 33 anos, veciños da Laracha e Arteixo. Chegamos aquí e estaba todo aberto, as portas todas abertas, pero cerradas, os pechos todos reventados. E, bueno, según fomos mirando polo campo, démonos cuenta que entraron pola porta de atrás. Vimos xa as rodeiras e todo eso. E a nós, personalmente do club, levaron-nos 3 portátiles, levaron-nos discos duros, un proxector, 8 chaquetas tamén, balóns. A raíz destes feitos e mediante a análise das evidencias obtidas, axentes do equipo Roca da Garda Civil determinaron a existencia dunha metodoloxía criminal recorrente. O último detalle que se escoitou por aquí na veciñanza foi eso, de que entraron en Cerceda nos trasteiros. O acceso a garaxes e vivendas que utilizaban tras o acceso polo portal de vivenda, o ofertamento deste, despois a manipulación da cerradura que permite a baixada ao -1, ao soto do garaxe, e así poder acceder aos vehículos, mesmamente aos trasteiros, para levar diversos enseres. E foi na madrugada do 19 de febreiro cando os axentes lograron sorprendelos en pleno acto delituoso no casco urbano de Cerceda. Sorprendémolos, claro, estábamos valorando eses diferentes puntos de roubos, entonces como estábamos en seguimento operativo con eles, pois aí na localidade de Cerceda foi onde se desarrollou todo o operativo. Eles sorpresivamente, porque claro, non contaban que estuveran tan controlados. Como base logística empregaban un inmoble da Laracha no que almacenaban todo o subtraído. Moi limítrofe coa localidade de Cerceda, prácticamente estaba a par, entonces eles aproveitaban esa vivenda como almacén provisional antes do intercambio dese material roubado polo cambio de droga ou carto para poder comprar sustancias estupefacientes para o consumo. Atopáronse dentro do que máis destacada, un revólver que estaba manipulado, despois diversas armas de aire comprimido, incluso unha ballesta de pesca submarina e despois outros enseres que demos localizado cos roubos. Os detidos que xa ingresaron na cadea están a ser investigados por roubos con forza, tenza ilícita de armas, atentado contra a autoridade e seguridade viaria. A máis, presentaban requisitorias xudiciais previas e antecedentes por feitos similares. A Policía Nacional detivo este martes un home en Ribadumia pola súa presunta relación co xihadismo. No operativo participaron unidades provenientes de Madrid porque este tipo de casos levaos á Audiencia Nacional. A investigación segue aberta. A operación despregouse nesta casa de Sisán, segundo contan os veciños, contra as 7 da mañá. Axentes da Policía Nacional rexistraron a vivenda e levaron detido un dos seus inquilinos, un home presuntamente relacionado co consumo e difusión de propaganda xihadista. Dirixida por unha unidade da policía chegada especialmente dende Madrid, a operación segue aberta. A prudencia indícanos que cando unha operación policial está en marcha, como pode ser esta, vamos a deixar traballar os corpos e forças de seguridade do Estado porque siga aberta. Por lo tanto, eu diríalles que vamos a esperar a que teñamos noticias e, novamente, non me canso de dicilo e non me cansarei nunca de repetilo, temos uns corpos e forças de seguridade do Estado que están traballando ben en todos os frentes. Na zona a sorpresa é grande. Os que nos falan do arrestado só teñen boas palabras para el. Din que é un home traballador, educado e atento. Contan que chegou hai algo menos de 3 anos, supostamente fuxindo da guerra en Palestina, e foise asentando aquí. Aínda están conmocionados porque o levaron. Dixéronlles que era para interrogalo e que se todo ia ben, podería estar de volta en poucos días. Oficialmente non transcenderon de momento máis detalles sobre o caso. Estáse traballando. Gracias. Na operación requisaron material informático que utilizaría o detido para difundir presuntamente mensaxes extremistas. A investigación está aberta, dirixida pola Audiencia Nacional. Máis de ano e medio despois do crime de Joel Quispe na Coruña, xa se fixou a data para a apertura do xuízo oral. Será o vindeiro 1 de xuño na sección segunda da Audiencia Provincial da Coruña.
O mozo de 22 anos recibiu unha coitelada mortal tras unha pelexa en que participaron 7 ou 8 persoas no centro da cidade na madrugada da noite boa de 2023. Os 3 acusados serán procesados por un delicto de asasinato como demandaba a familia da vítima. Fiscalía de Acusación Particular piden 25 anos pro suposto autor material do acoitelamento mortal co agravante de aleivosía. Tamén piden 25 para outro acusado como cooperador necesario e consideran cómplice o terceiro acusado por desfacerse supostamente da navalla. Para el piden 15 anos. As defensas solicitan o sobresemento da causa. Quedou visto para sentenza o xuízo contra o policía local de Vigo, acusado dunha presunta violación a unha muller de 18 anos en novembro de 2022, que era veciña súa e a que coñecía dende nena. A defensa pediu a súa libre absolución, mentres que as acusacións manteñen os cargos polos que o axente se enfronta a 15 anos de prisión. Na derradeira xornada da vista prestaron declaración os forenses e psicólogos que atenderon a denunciante. Para a defensa, as súas testemunhas demostran que a muller non estaba inconsciente no momento dos feitos, xa que as análisis que lle realizaron non reflicten sustancias tóxicas en sangue. Conclúe ademais que as declaracións dos facultativos acreditan que os danos físicos que presentaba a denunciante poderían corresponderse coa práctica sexual consentida que defendeu o acusado durante a vista. Para a súa abogada, hai contradicións constantes no relato da muller e os trastornos psicolóxicos que padece son compatibles con outros diagnosticados anteriormente. A letrada da defensa dixo que podería cuestionarse moralmente a conduta do seu cliente, pero pediu a súa libre absolución xa que non queda probada a existencia de delito penal. Porén, a acusación e o Ministerio Fiscal argumentan que foi un consentimento viciado e non real, xa que o acusado aproveitou a situación de vulnerabilidade dunha muller moito máis nova ca el, a que coñecía e que no momento dos feitos estaba atordoada e coa vontade totalmente anulada, tal e como queda recollido nas mensaxes posteriores que se intercambiaron o acusado e a denunciante. Ademais, a acusación e o Ministerio Fiscal significaron as consecuencias irreversibles que causaron na vida da denunciante uns feitos profundamente traumáticos a nivel psicolóxico, consecuencias que continúa padecendo, como explicaron os profesionais que declararon na vista. Por todo isto, mantiveron os cargos contra o acusado, que no seu dereito á última palabra declarouse inocente. 20 denuncias de roubos, altercados e outros delictos contra un veciño de Moalla. Dende que se trasladou ao barrio do Real, en pleno centro de Moaña, non ten parada. O último roubo foi surrealista, pero os altercados son diarios. El xustifícase. Por favor, por favor, por favor. Berros e aos poucos minutos. Tiraron platos pola ventán, romperon cristales, ela na medio da carretera gritando. Tamén é un palo pos veciños todo isto. É o último incidente en plena noite dunha parella que trae de cabeza a veciñanza do barrio do Real. É o último, pero dende que ocuparon esta vivenda, os altercados son noite e día. O problema é máis que ocupación, os hurtos que hai, que roubou aquí al lado tamén, entón todos os comerciantes temos moito medo de que nos entre. A ver, eu teño cámaras, teño alarma, pero así non estou segura. Pensaron que marcharan, pero hoxe seguían na casa. A ocupación sumanse os roubos, furtos, delitos contra o tráfico. El xustifícase. Mi comportamiento, pero que entiendan también que no estoy, sino llevo varios años pasando por una situación muy complicada. Que me acusa de diferentes delitos. Sí. ¿Qué tipo de delitos? Pues la mayoría son hurtos para sobrevivir. Estoy en muy mala situación. Ten dúcias de denuncias tanto da Policía Local como da Garda Civil. O último roubo parece un chiste, pero forma parte da desgraza. Encontré una furgoneta abierta y cogí algo de pescado. Juli, ¿quieres rape? Le dijo yo, non, eu non quero rape, que non me gusta. E dixo, pero tengo máis pescado, porque lo tenemos congelado de esta noche. Que andaba vendendo bragas con etiqueta y todo. Fue una semana muy apretada y tuve que conseguir para comer. Con todo o problema deste barrio de Moaña non ten un único nome. A veciñanza mesmo se organizou en grupos de mensaxería e non descartan algún tipo de movilización.
Opóñense, iso sí, a medidas de forza ou escraches como o que hoxe mesmo se propoñían nas redes. Bueno, el viernes estaba abriendo la hamburguesa y en el medio, dentro. Antes de las vacaciones de Navidad nos encontramos en las albóndigas una larva de mosca. Todos estos días no hemos sabido qué ha pasado, no nos han dicho qué medidas han tomado y nosotros estamos preocupados porque es nuestra comida, estamos pagando dinero por un servicio de catering y no se nos está ofreciendo la calidad que necesitamos. As últimas xornadas deixaron múltiples incendios en vivendas do Porriño, Mondoñedo, Rois ou Vilagarcía. Estes incidentes non sempre son evitables, pero compre coñecer as recomendacións dos servizos de extinción para poñernos a salvo. Curtocircuitos en aparellos electrónicos como cargadores de deshumidificadores ou estufas, tamén fugas de gas ou a combustión dos residuos nas cambotas da cociña. Son algunhas das causas máis frecuentes de incendios en vivendas. Segundo os efectivos dos servicios de extinción, os labores de prevención como desenchufar todo antes de sair da casa ou equipar a nosa vivenda debidamente son clave para evitar vítimas. O 50% das vítimas se producen en horario nocturno. E dese 50%, o 70% falece por intoxicación de monóxido de carbono, é dicir, non sabe que morreron. Morren sin ter coñecemento de que se estaba morrendo. Entonces, hai un elemento moi importante que é un detector de fume. Este equipo que costa 20 euros salva vidas, é dicir, isto colocado no teito da nosa vivenda vai nos avisar nun momento determinado, cando se produza ese incendio, cunha alarma sonora moi potente de que temos que evacuar o edificio. Con todo, os accidentes acontecen e os incendios non sempre se poden evitar, polo que compre saber como actuar cando un se inicia na nosa vivenda. O primeiro paso sempre é poñerse a salvo e contactar cos servizos de emerxencias, pero tamén podemos tomar certas medidas para deter a propagación do lume sempre cando esteamos fora de risco. Si temos conocimiento de como actuar nese tipo de incendios, temos elementos de extinción na nosa vivenda, como pode ser un pequeno extintor, pois digamos que facer esa pequena actuación. En caso de que non sexamos capaces, ou sea imposible, ou non teñamos os coñecementos, o que debemos facer é confinar ese incendio nesa habitación, nese lugar onde está. Con eso, pechar a porta. Como cando temos unha vela nun vaso e lle poñemos un plato enriba, esa vela se apaga, non? Pois o que queremos facer pechando a porta é precisamente ese efecto. En un edificio, como procedemos cando se incendia outra vivenda do noso bloque? Nestes casos, o risco de intoxicación é maior que o de propagación das lapas. O máis seguro é confinarnos nas vivendas, porque o tiro de escaleiras é un sitio moi perigoso, é dicir, todo ese fume que se vai indo polo boco de escaleras pode ser que non consigamos salir, é dicir, dúas bocanadas de aire podenos deixar tirados xa ali. Salir a unha ventana exterior e avisar aos servizos de emerxencia de que estamos ali confinados para que sepan que estamos ali no piso no que estamos e seguir as indicacións que os servizos de emerxencia lle daremos a esa xente, non? De confinarse, de poñer unhas toalliñas nas rendixas para que non entre fume na vivenda. Se ven os pasos a seguir dependen de cada caso, son algunhas das claves xerais a seguir para poñernos a salvo en caso de incendio. Despois de 5 días de tregua, hoxe houbo que volver sacar o paraguas e unha das preguntas máis repetidas foi se volve outro episodio de borrascas como dos 2 últimos meses. Imos saír de dúbidas. Preguntámoslle a quen sabe, a Ana Celia Vázquez. Ben, pois hoxe pasounos unha fronte sobre todo pola mañá, algúns despertaron incluso con esas precipitacións. Pola tarde, pois xa vai ir abrindo, quedará algún chubasquiño, pero xa notaremos como o anticiclón vai facer marca e tocará unha xornada de xoves que, aínda que vexamos que pola mañá ven con bastante néboa e con humidade, pola tarde pois imos poder gozar do ceo azul prácticamente en toda a comunidade, agás na Mariña, que ali derán algo de bretema marítima. O venres sí que toca de novo unha xornada moi semellante a doxe, co paso dunha fronte pola mañá e tendencia a apertura pola tarde, esa tendencia a apertura ademais queda durante toda a fin de semana que contaremos co anticiclón. A diferenza de calidade notase o cociñadas ou saboreadas, pero agora ademais consumir pataca galega certificada pode ter premio. É unha campaña da Indicación Xeográfica Protexida para pôr en valor este produto en toda España. O ano pasado envasáronse co selo de calidade máis de 6 millóns de kilos de patacas en Galicia. Hai uns 5 anos que Antonia decidiu envasar parte da súa produción de pataca baixo selo da Indicación Xeográfica Protexida. Precisamente para darlle un valor añadido, os calibres son máis homoxéneos, despois pois calquer golpiño, eso tú retiras a pataca. Cada ano estamos envasando máis, o sea, pois eso quere decir que bueno, que funciona ben. Distribúe uns 5.000 kilos a semana en froiterías e pequenas tendas galegas e ao redor de 12.000 van cara a Madrid e Barcelona.
Hai que tamén ter en conta que nós só comercializamos a nosa produción e desde marzo, abril, máis ou menos, que se nos termina a pataca, desaparecemos. Este ano controlamos alrededor dunhos 30-35 millóns de kilos e quitamos a mercado sobre uns 6 millóns e medio. Creo que aí se comproba de que temos uns controis exhaustivos de calidade. Calidade que constatan os que a escollen a hora de mercar. Todo, no sabor, a hora da cocción, cócese mellor, unha patata desta, por exemplo, fríela, queda moi ben, sale crujiente, sale tal, a outra parece como que se coce. A verdade é que a diferencia é moi grande, se en algún momento vou ao meu sitio de referencia e non teñen pataca de Galicia e compro outra, botas moito de menos. Un poquito cara está, comparada con las otras, pero logo si miras la calidad, claro, te quedas con esto. Aposta pola calidade que agora ademais ten premio subindo unha foto do selo da IXP á páxina web xunto con outros datos poden acceder ao sorteo de 3 experiencias na Ribeira Sacra, unha campaña a nivel nacional. Importante que le saques unha foto á bolsa e sobre todo a etiqueta que a conserves. Queremos promocionar non só a nosa calidade, a calidade da nosa pataca, senón tamén promocionar o que é Galicia calidade. Levamos moi poucos días e temos xa un alrededor dunhas 170.000 visualizacións e temos máis de 100 participantes validados. Campaña que se alongará ata o mes de maio. Seguen as queixas entre os usuarios habituais da autovía A52 polo mal estado do firme e o seu empeoramento nestes meses de inverno. As fochancas foron medrando en profundidade e en cantidade e xa hai varios treitos da vía con só o carril esquerdo apto para circular. O colectivo dos transportistas está entre os máis afectados. As fochancas da A52, o seu paso polos municipios ourensáns de Monterrei e Ríos son cada vez máis grandes. Está fatal, está toda con fochancas hasta cerca de Ourense. Piora o carril do dereito. E non é só a autovía, as carreteras, por exemplo, aquí a mitad delas. Non sei se foi da chuvia deste ano ou que foi. La verdad que está hecha una pena, está destrozada, hai unos boquetes, unos agujeros, está para matarse, para echarse fuera e moi mal. Muchos tramos que están reventados. Está moi mala, cheia de buracos, está unha lástima. Que é imposible andar aquí sen... Se desvía dun buraco, cae sin dous. O estado do firme empeorou nos últimos meses e prácticamente desde Ourense ata Benavente hai xa varios treitos co carril dereito cortado. É unha empresa de transferir que hace aquí todos os días esta ruta aquí e é horrible para os camiones, de problemas de mecánica, de suspensión, todo. Eso se estropea todo con estas carreteras horribles que están aquí, tanto esta 52 como a 6, que están horribles. Cortan un carril, pero claro, porque es más fácil que arreglarlo, pero así se fastidia el que viene detrás. Así produces atascos, colas, viene un camión cargado pues subiendo, pues no tienes donde adelantarlo, claro, pues la gente pues es más fácil eso que arreglarlo, la verdad, pero bueno, están así todas las carreteras de España, la verdad que es una auténtica pena, la verdad, como están. Os usuarios habituais desta A52 que comunica Galicia coa meseta, sobre todo os transportistas, queixanse ademais do perigo que supón dos danos que sofren nos seus camións. Rodas e suspensión, amortiguadores, isso hace daño. Rompemos os pneumáticos máis, né? As rodas partidas, o motorista vai todo aqui todo torto. Moi mal. A 52 está moi mala, até chegar a Benavente moi mala. Piden que se faga un arranxo e un mantemento axeitado desta autovía que soporta a diario milleiros de vehículos, moitos deles pesados. A ver si para que pagamos os impuestos, se é para arreglalas ou telas igual. Eso ten que arreglarlo e dejarlo bien porque eso es una pena. Deberían. O problema é cando se arreglan, ao cabo de dous semanas está cos buracos de novo. Non sei que tipo de piso meten aí. Salvado polos policías que o ían deter. Así é a historia que se viviu en Vigo na persecución a un camelo de droga. O home tentou fuxir tirándose a auga na zona do Porto, pero levou un golpe na cabeza e quedou inconsciente no mar. Un axente en prácticas tirouse a auga e salvoulle a vida. Iso sí, quedou detido por posesión e tráfico de estupefacientes. Unha xornada calquera de patrulla converteuse nun rescate in extremis. Sucedeu cando dous policías nacionais identificaban preto do Porto de Vigo un home que presuntamente estaba a comerciar con drogas.
Esta persoa al principio estaba colaborativa, o que pasa que nun momento deuse a fuga, fuxiu dirección aos barcos. Y se tiró al agua. Estábamos en la zona de Alache y al tirarse al agua pues golpeó contra el pantalán que había en la parte de abajo. Entonces claro, al caer y golpearse se quedó inconsciente en el propio agua. De hecho estaba boca abajo y no podía ni respirar ni nada. O primeiro en baixar o pantalán foi un axente en prácticas que non dubidou a hora de lanzarse á auga. Y al llegar abajo, como llegué yo un poco antes del compañero, simplemente nos miramos y ya supimos que yo tenía que ir al agua para rescatarlo y mientras el compañero me esperaba en tierra. Nada, pude nadar hasta él, le di la vuelta porque todo el tiempo estuvo boca abajo sin poder respirar y pude arrastrarle hasta donde estaba el compañero y ahí después de varios intentos conseguimos sacarle del agua. Foi unha actuación rápida, pero non doada. A auga estaba moi fría e as condiciones non eran moi boas. Logo, cando o acercou, eu collino por baixo dos brazos e, bueno, despois de varios intentos subimos o pantalán. Ali prestei os primeiros auxilios, que foi abrirlle as vías respiratorias e empezou a botar a auga que había tragado. En un momento uno no siente el frío, es algo que me llamó mucho la atención, de hecho en el propio momento del rescate, decir, bueno, no estoy sintiendo nada de frío, qué raro, cuando normalmente aquí incluso en verano, al meterme al agua siempre está súper fría. Y nada, luego sí que es verdad que al salir pues ya empezó a tiritar por todo el frío que había, la ropa mojada y demás. O home foi trasladado ao hospital onde quedou detido xa que lle encontraran distintas sustancias estupefacientes en riba. Coa historia deste rescate e detención rematamos por hoxe. Quedan xa co telexornal conducido por Marta Darriba. Grazas pola compaña e moi boas tardes.